Hai historias que nos contaron durante séculos, pero tal vez non eran toda a verdade. Segura que algunha vez escoitaches falar de Morgana, a bruxa, a misteriosa, a perigosa. Pero, e se a historia estivese contada desde o lado equivocado? Hoxe, no Día das Letras Galegas, quero falarche dunha muller que colleu esas historias antigas, disquitou o pó e preguntou algo moi sinxelo. E se escoitamos a voz dela? Porque ás veces a historia escribiron a outros, e outras veces alguén atrévese a mirar diferente. Begoña Caamaño fixo iso. Con palabras, devolveulle voz a mulleres silenciadas, a personaxes que sempre parecían quedar na sombra, converténdoas en persoas reais, con medos, forza, rabia e corazón. E iso fai pensar. Cantas veces aceptamos unha versión dunha historia simplemente porque foi a única que nos contaron? Quizais por iso a literatura é tan poderosa, porque non só inventan mundos, ás veces arranxa injustizas. Así que hoxe non che traio só unha autora, traioche unha invitación a mirar as historias con outros ollos, porque quizais a bruxa nunca foi a mala. Feliz Día das Letras Galegas. Grazas.